Boa tarde a todas e a todos. Vou facer un resumo das principais características da renda básica. Da renda básica universal, porque existe moita confusión sobre esta proposta. Eu penso que o primeiro, antes de poder decidir, é comprender en que consiste. E o primeiro que hai que dicir sobre a renda básica universal é que non a debemos confundir co ingreso mínimo vital que aprobou hai uns meses o goberno actual. E tampouco debemos confundila coas rendas autonómicas, por exemplo, coa Risga. Diferencias, e, polo tanto, a primeira idea que debe quedar moi clara. A renda básica universal é moi diferente ao ingreso mínimo vital. A renda básica universal é moi diferente á Risga e as demás rendas autonómicas. Por qué? Pois fundamentalmente por unha característica da renda básica. A renda básica universal é unha renda non condicionada. Isto que quere dicir? Que non se pide para poder percibila ningunha condición. Ou dito con máis claridade, para percibir a renda básica universal non se che pide que sesas que demostres que és pobre. A renda básica universal percíbena todas as persoas que detentan ou posúen a ciudadanía nun territorio. Dito de outra maneira, a renda básica universal percibiríamola os 2.700.000 persoas que vivimos en Galiza e percibiríana os 47 millóns de persoas que viven no Estado español, porque non se exixen condicións. Tanto o ingreso mínimo vital como a Risga e as outras rendas autonómicas son condicionadas. E, polo tanto, para poder percibilas, tes que demostrar que és pobre, que non posúes ingresos, e que os teus ingresos son moi reducidos. Isto non é así no caso da renda básica. Polo tanto, a renda básica universal é incondicional. E o ser incondicional é tamén unha renda universal. E aquí as persoas e as organizacións que supoñen a renda básica universal contestan inmediatamente. Entón, Amancio Ortega tamén percibiría a renda básica universal? Pois, efectivamente, Amancio Ortega tamén percibiría a renda básica universal. E Escotet, o propietario de Abanca. Da mesma maneira que cando ti entras nun centro de atención primaria ou nun hospital dos Sergas, non che preguntan se és pobre ou rico. Tes dereito á atención e ás prestacións do sistema de saúde. Por lo tanto, renda básica universal, incondicional, universal. E terceira característica, individual. Isto quere dicir que esta renda non se entrega ás familias, aos grupos de convivencia, senón ás persoas. Por lo tanto, se nun grupo familiar está composto por 3 persoas, pois as 3 percibirían a renda básica. Incondicional, universal, individual e última característica moi importante da renda básica universal, suficiencia. O obxectivo realmente da renda básica é acabar coa pobreza. Por lo tanto, o nivel da renda básica debe estar no limiar de pobreza. É dicir, debe ser suficiente para que con esa cantidade se poida vivir, dende logo, moi austeramente, só co xusto, pero que permita evitar caer na pobreza. De maneira que no ano 2016 propúxose, isto debería ser estudado, quizáis con máis profundidade, propúxose unha renda básica universal de 684 euros. Claro, neste momento, especialmente nas cidades, en determinadas cidades, se realmente queremos acabar coa pobreza, ademais desta renda básica, sería necesaria unha política de vivenda. Pero, en fin, deixemos eso de lado. Ben, resumo as características da renda básica. Incondicional, non se che pide ningún requisito, universal para todas as persoas, individual,
non para as familias, senón para as persoas, mulleres e homes individuais, é suficiencia. É importante ter en conta, porque isto non se pode eludir no debate, de que hai como dúas grandes propostas no mundo sobre a renda básica universal. Unha, aquí vou activar a compartir. Vamos a ver, ves isto? Ves esta diapositiva? Sí. Sí, ben. Sí, se Hai ve, como dúas gracias. grandes propostas de renda básica universal, a que ás veces se denomina a renda básica de Silicon Valley, que realmente propóñena para eliminar o estado de benestar e o dereito laboral. Son partidarios de privatizar a sanidade, a educación, de que as traballadoras e os traballadores negocien individualmente cos patróns, e, como compensación a todo isto, propoñen que se lle paga a todo o mundo unha renda básica. Eu, vedes na diapositiva que o teño tachado, porque esa non é a renda básica que merece apenas ser debatida. Debe ser claramente rexeitada. E hai unha segunda proposta da renda básica, que é a que eu vou expor hoxe, que é, eu digo aí que está proposta dunha perspectiva socialista e igualitaria, e que defende unha agrupación que se chama Rede Renda Básica. Puxenvos aí dúas webs nas que podedes topar información sobre esta proposta, que é a que eu vou explicar, porque a outra, de logo, hai que desbotala. Non queremos unha renda básica para acabar co estado de benestar, senón que queremos unha renda básica que se sume o que xa existe de estado de benestar, a sanidade pública, as pensións públicas, a educación pública e ao sistema que demandamos de atención á dependencia. A proposta da rede renda básica. Hai unha páxina web, unha revista electrónica que se chama Sin Permiso, onde podedes aí topar moita información. Bueno, se alguén estivese interesada ou interesado, ao final podo dar os datos deste libro, que é o libro onde mellor sintetizada está esta proposta. Ben, que argumentos existen desta proposta de renda básica universal, lembrade, para todas as persoas? Pois o primeiro, que busca esta renda básica? Acabar coa pobreza. Sobre todo na crise de 2008, cando ímos pola rúa, topamos cada vez máis persoas pedindo. E parece que unha sociedade civilizada non debería estar de acordo en que existan persoas pobres. Mesmo nos últimos anos téñense publicado estudos dende o punto de vista médico e fisiolóxico que demostran que as persoas empobrecidas, toda a súa atención está centrada en obter recursos e iso causalles mesmo inflamación en determinadas amígdalas, de maneira que se deteriora a súa saúde e a súa capacidade cognitiva. Bueno, non serían necesarios estes estudos. Eu penso que calquera ser humano decente debería odiar a pobreza e debería querer acabar con ela. Entón, primeiro argumento a prol da renda básica. Se lle désemos a todas as persoas 684 euros, pois prácticamente, case con carácter inmediato, se acabaría a pobreza. Pero hai argumentos adicionais. A renda básica universal sería moi útil para facilitar a emancipación das mulleres. No ano 2020, xa ben avanzado o século XXI, a taxa de actividade feminina é 10 puntos inferior á masculina. Hai máis paro entre as mulleres. As que traballan teñen salarios máis baixos. Moitísimos máis contratos a tempo parcial, de 4 horas ou menos, e moitísimos máis contratos temporais. Existe aínda unha grande discriminación económica das mulleres. E hai mulleres que desesarían romper coa súa parella, que en algúns casos a maltrata, e non poden facelo porque non dispoñen dun mínimo material. A renda básica daríalles, por dicirlo así, un chan sobre o que erguerse para poder tomar a decisión da emancipación. Terceiro argumento pro da renda básica, mellorar a capacidade de negociación da clase traballadora. Ose hai amplos sectores entre as traballadoras e traballadores que prácticamente teñen que aceptar as condicións que lle ofrece o empresario nun mercado
laboral cada vez máis precarizado. Estou a pensar, por exemplo, no persoal que son centos de milleiros ou millóns que traballan na hostelería e que realizan xornadas, ás veces, de 12 horas, no verán poden estar 3 meses en descansos, etc. Ter ese mínimo debilitaría ese argumento do patrón de se non te interesa, hai 30 a esperar na porta. E cuarto argumento a prol da renda básica é en contra das rendas condicionadas, en contra do ingreso mínimo vital, en contra da risga. Evitar a trampa do paro e a pobreza. Que isto da trampa do paro? Imaginade unha persoa que está percibindo a risga e lle ofrecen un emprego de 4 horas polo que vai cobrar, por exemplo, 400 ou 500 euros. Esta persoa ten que facer un cálculo moi complicado. Se collo este emprego, perdo a risga. Se cadra dentro de 2 meses xa non teño chollo e xa non teño nin risga nin emprego. Como a renda básica universal non é condicionada, se evita esta trampa, porque podes coller o emprego e continúas percibindo a renda básica. Non perdiches nada. Bueno, estes son algúns dos argumentos a prol da renda básica. Cal sería, polo tanto, o obxectivo central da renda básica universal? Escribindo en azul. Estáse vendo, non? Que ningunha persoa dispoña de menos de 684 euros cada mes. E isto é moi importante. O obxectivo non é que todas as persoas dispoñan de 684 euros máis. Non funciona así e vou non explicar agora. O obxectivo é que ninguén dispoña de menos de 684 euros mensuais. E agora vou falar un pouquiño do financiamento e de como funciona. Como obxectivo da renda básica é garantir que todo o mundo teña esa cantidade, non se engade as prestacións que xa existen. E aquí poño vos 2 casos. Imaginade unha persoa que percibe unha pensión non contributiva de 400 euros. É o primeiro dos exemplos que está na diapositiva. Esa persoa deixaría de percibir a pensión non contributiva de 400 euros e pasaría a percibir a renda básica de 684. E agora imos ver que pasaría cunha persoa que percibise unha pensión de 1000 euros. Por lo tanto, a Administración ou Estado xa sabe que ten un ingreso garantido. Percibiría 684 en concepto de renda básica, de renda básica e 316 en concepto de pensión. É dicir, que a súa situación non variaría. Isto mesmo acontecería con persoas, por exemplo, que percibisen o paro ou unha pensión de orfandade. Se o seu paro ou a súa pensión de orfandade é inferior á renda básica, perciben a renda básica. Se é superior, perciben a mesma cantidade. Ben, como se financiaría? Isto é moi importante, porque sobre o financiamento da renda básica dinse moitas barbaridades e moitas simplezas. Cunha gran reforma do IRPF para conseguir unha redistribución da renda dos que máis teñen cara aos que menos teñen. E vou por 3 exemplos. Pero antes, que consecuencias tería a combinación da renda básica universal máis a reforma do IRPF proposta? 3 consecuencias. Unha redistribución da renda moi importante dos que máis teñen os que menos teñen. A práctica eliminación da pobreza, que é o obxectivo, é unha diminución enorme do nivel de desigualdade. De maneira que nos aproximaríamos ao nivel de desigualdade que existe nos países nórdicos. E para que entendades como funciona a renda básica universal, vou por como afectaría a 3 persoas. Vou por como afectaría a 3 persoas. Primeiro, imos ver que pasaría con Amancio Ortega. E isto está tomado, do grupo do que vos falaba antes. Entón, xa sei que vos asustan os números, pero vou vos pedir un pequeno esforzo. Mirade, neste cadro hai 3 columnas. Imos ir a do medio. Imos ir ao ano 2010. En 2010,
Amancio Ortega tivo uns ingresos de 675 millóns de euros. É moito dinheiro. Pagou do IRPF 215 millóns. E quedaronlle para vivir 460 millóns. Pódese vivir bastante ben con 460 millóns de euros. Ben, imos ver que lle pasaría a Amancio Ortega se percibise a renda básica. Vou a esta columna. Pois percibiría 675 millóns, como antes, máis 7.471 euros o ano de renda básica. Pero atención, como a renda básica vai xunto con cunha reforma do IRPF, Amancio Ortega pasaría de pagar de IRPF 215 millóns a pagar 330 millóns. Se antes lle quedaban para vivir 460 millóns, agora quedaríanlle 345. E isto que quere dicir? Que con renda básica e reforma fiscal, Amancio Ortega perdería 115 millóns de euros. Que para quen irían? Pois irían para as administracións públicas. Tal como está o IRPF, a metade para Madrid e a metade para Santiago de Compostela. Resultado, os máis ricos perderían moito se se aplica a renda básica máis unha reforma do IRPF radical. En cambio, que pasaría coas persoas empobrecidas? Unha persoa empobrecida no ano 2010 ingresou 0 euros. Canto percibiría coa renda básica? 7.471. Gañaría 684 euros. Sería, desde logo, unha clara gañadora. E isto é importante para que se entenda como funciona. Unha renda, unha persoa que fose, que percibise o ingreso medio, uns 1.700 euros ao mes, uns 21.000 euros, no ano 2010 pagaría uns 3.000 euros. Quedarían yo mes 1.500. Con renda básica quedaría igual. Nin gañaría nin perdería. Por qué? Porque pagaría de impostos os 3.000 euros que pagaba antes, máis os 7.500 que percibiu en concepto de renda básica. Entón vedes que, resumindo, unha persoa empobrecida gañaría todo. Aquí redondei. Pasaría de 0 euros de ingresos a 7.500 euros de ingresos. Unha persoa de renda media, despois de percibir a renda básica e pagar impostos, quedaría como estaba. E Amancio Ortega perdería moito. Perdería 115 millóns de euros. En definitiva, quen financia a renda básica universal? Pois financia o 20% de maiores ingresos. 2 de cada 10 persoas. Que, aínda que percibirían a renda básica, pagarían máis impostos que os que pagaban antes. E Amancio Ortega, con eses 115 millóns de euros, pagaría 15.000 rentas básicas. En definitiva, hai que ir aquí. Quen financia a renda básica? O 20% de ingresos máis altos. E produces unha transferencia do 20% de ingresos máis altos cara, sobre todo, o 20, 30, e remato xa, e creo que me vou pasar moi pouco, con algún argumento en contra da renda básica. Que argumentos se expoñen isto en contra da renda básica? Pois, fundamentalmente, dice que parte das clases medias, porque hai unha parte das clases medias que estarían entre os que perderían algo, poden oporse. Tamén parte das clases traballadoras. Por que? Porque parte dos meus impostos para persoas que non traballan. E tamén cabe dicir que, como nunca se aplicou na súa totalidade, pois non se pode dicir cales serán os efectos totais.
Podo sair de... Sí, pode Sí, sair, sí. sí, aí estou. Sí. Agora estou eu, non? Ben, e vou rematar cun texto, cunhas liñas dos defensores da renda básica, en concreto de Arcaróns, Raventor e Torrens, que escriben o seguinte: a instauración dunha renda básica suporía unha independencia socioeconómica, unha base autónoma de existencia moito maior que a actual para parte da ciudadanía, Que descongelado, sobre Xavier. todo para os sectores máis vulneráveis e máis dominados na boa parte dos traballadores asalariados, por que non me pasei moito tempo.